A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 5880, deles 964 son da área da Coruña, 555 da de Lugo, 1449 da de Ourense, 595 da de Pontevedra, 1005 da de Vigo, 983 da de Santiago e 329 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 48 están en unidades de cuidados intensivos, 325 en unidades de hospitalización e 5.507 nos seus domicilios. Polo de agora, en Galicia hai un total de 24.573 persoas curadas, registrándose 856 falecementos. O número de PCRs realizadas a toda agora é de 600 6.297.